adestrador, son membro directivo tamén. O meu traballo é estar aquí o día a día do club, vamos. Bueno, pues este ano volvemos a salir na Liga de Traineras depois de 2 anos sin poder competir por falta de xente. Este ano propuxámonos estar no mar como fora, removemos buscando xente por todos os lados, facendo moitos números daquilo para poder contar con xente. Ao final, nos botaron a man aí chavales do Club do Mar de Noia, xente que fai mancomóvil, que nunca remou en trainera, veñen probar este ano, a ver como se lle dá, a ver se somos capaces de competir o máis dignamente posible dentro do que cabe, claro. O campo de regatas aquí de Esteiro é o campo de sempre, un campo en condicións normales, a non ser que haga un vendaval moi grande, é un campo máis ou menos xusto para todo o mundo. É un campo, xa a xente se conoce, xa moitos anos se remou aquí, xa sempre a mesma infilación. Quitando que haga así un día de moito vendaval, o resto é un campo bastante normal, vamos. O equipo de traineras que temos é unha combinación de xente moi veterana do club este, de aquí da Estirana, con un par de chavales veteranos de Noia tamén, que xa teñen remado con nós varios anos. E depois temos un grupo que son 7 ou 8 chavales novos, sin experiencia ninguna na trainera, e no mundo do remo algún casi ninguna tamén, que empezaron este ano. Claro, a ver como se adaptan estes chavales novos. O medo que temos a poder facer a temporada mellor ou peor, vamos. Na Liga B, que é deportivo, penso que habrá posiblemente Mera, Muros, Cedeira incluso, que claro, que son novos, non sabes moito deles, pero que lle ves que poden ter potencial para ganar a Liga, vamos.